Miña avoa contoume que en tempos a xente paraba a falar nos camiños. Agora, con sorte, saúdanse cun aceno na cabeza cando se cruzan practicando o sendeirismo. É o progreso, amigo. Déusenos por querer ir un paso diante da morte, sempre procurando que outros fagan o traballo suxo por nós. E o progreso pedíanos estar moi atarefados, ir de acá para lá, mentras algúns estaban ocupados en destripar o mundo. O éxito pasou de significar unha boa colleita co que vivir un ano máis sen fame a ser unha imaxe distorsionada no espello, un narciso sobradamente vulgar. Así, un bo día, erguémonos co bandullo ben cheo e as presas nas horas e nos minutos, nas mitocondrias, e os nosos calzados impolutos pedíronos asfaltar as nosas penurias por riba de todas as posibilidades. E entón veña chapapote, e veña quilómetros, e veña cadáveres de ourizocacho aínda quentes que pasan de largo a toda velocidade. E veña siluetas de lentos sapos debuxadas no chan, e píntegas e raposos e gatos e curuxas e mouchos, pagando as multas en efectivo por non respectar as sinais de tráfico. Defuntiños multados todos por negarse a progresar. Corpos disgregados en ronseis de átomos desenamorados, convertidos en anecdótico mobiliario vial. Non podemos decir que non nos avisaron. É o progreso, amigo, que pide carne fresca e gaiolas. É o progreso que pide mutilar os afectos e pide facer un descoñecido do veciño que tuse na gaiola de enfrente. Cando se decatou do que acontecía, o corazón do mundo tiña as arterias obturadas e comezou a pedir carozos de mazá desesperadamente. Pero as mazás xa non eran mazás. As paisaxes comezaron a instalarse nos megapíxeles e nós mesmas fomos deshabitándonos, metendo vida en gigabytes, convertendo os traxectos en meros trámites, facéndonos intolerantes ao silencio. A estas alturas da película aínda se poden ver ronseis de átomos desenamorados no firme das estradas. Non podemos decir que non nos avisaron, pero nós, ao fin, pletóricos, acadamos ser o hámster que dá voltas na roda.